Unha manchea de contos. Houbo unha vez un caracol que era como todos os caracois. Tiña dous cornos, unha cuncha e camiñaba pouquiño a pouco. A cousa que máis ilusión lle facía era coñecer o sol. Por iso, un día o caracol púxose a camiñar cara ao sol. Se camiño e camiño cara ao sol, chegarei ata onde vive e heille poder dicir hola. O caracol camiñou e camiñou cara onde vive o sol, pero non daba chegado, porque o sol vive moi lonxe. Iso si, acabou esgotado. E unha cousa aínda peor, púxose malo da barriga. O caracol e a planta de poeixo. Como lle doía a barriga ao pobre caracol, non sabía que facer para que lle pasase, ata que tivo unha idea. Xa sei que vou facer, pensou o caracol. Vou buscar unha planta de poeixo, arríncoa e fago unhas sopas. Hei tomar as sopas e hame pasar a dor de barriga. E moi contento o caracol buscou e buscou ata que atopou unha planta de poeixo. A planta de poeixo era alta e moi lucida. O caracol púxose a tirar dela. Pero resulta que a planta era tan forte que por moito que tiraba non conseguía arrincala. Pasaba por alí unha ra verde como unha leituga facendo ruac, ruac. En canto viu o caracol tirando, preguntoulle: "Que fas?" E o caracol respondeu cantando: Quero arrincar esta plantiña, porque o poeixo hame calmar a miña dor, que me puxen malo da barriga indo coñecer o sol. E a ra, como viu que o caracol non se daba apañado só, quíxolle axudar. Agarrou moi forte a casca do caracol e tirou con el. Pero por moito que o caracol e a ra tiraban, non conseguían arrincar a planta de poeixo. Ao cabo dun pouco, pasou por alí un coello coas orellas longas e cara de espelido. Cando viu o caracol e a ra, preguntoulles: "Que facedes?" E a ra respondeu cantando: Hai que axudar ao caracol que arrinque a planta, que arrinque a planta. Hai que axudar ao caracol pra que o poeixo lle calme a dor, que se puxo malo da barriga indo coñecer o sol. E o coello, cando se deu de conta de que o caracol e a ra necesitaban que lles botase unha man, decidiu axudarlles a arrincar a planta de poeixo. O coello agarrouse moi forte á ra e púxose a tirar. Pero por moito que o caracol e a ra e o coello tiraban, a planta de poeixo non se deixaba arrincar. Máis tarde pasou por alí un gato. Era un gato negro que tiña un rabo tan largo que o levaba ben enroscado para que non lle chegase á terra. Cando o gato viu o caracol, a ra e o coello, preguntoulles: "Que facedes?" E o coello respondeu cantando: Hai que axudar ao caracol que arrinque a planta, que arrinque a planta. Hai que axudar ao caracol pra que o poeixo lle calma a dor, que se puxo malo da barriga indo coñecer o sol. E como o gato viu que o caracol, a ra e o coello non se daban apañado, quíxolles axudar a arrincar a planta de poeixo. Para iso, agarrouse ben forte ao lombo do coello e púxose a tirar. Pero por moito que o caracol, a ra, o coello e o gato tiraban, non había xeito de arrincar a planta de poeixo. Ao cabo dun pouco, chegou un can. Era un can con catro patas, dúas orellas e un rabo, como a todos os cans, e con cara de ser moi boa xente. Cando viu toda aquela ringleira de animais tirando, preguntoulles: "Que facedes?" E o gato respondeu cantando: Hai que axudar o caracol, que arrinque a planta, que arrinque a planta. Hai que axudar o caracol pra que o poeixo lle calme a dor. Que se puxo malo da barriga indo coñecer o sol. E claro, o can, tal como fixeran os outros animais, quíxolles axudar. Por iso, agarrouse ben forte ao rabo do gato e púxose a tirar. E tira que tirarás, mira ti que o caracol, a ra, o coello, o gato, o can, non conseguiron arrincar a planta de poeixo. Aínda que non conseguiron arrincala, tiraron tan forte que caeron de cu na terra. ¡Ataplán! E quedaron en silencio absoluto. Ata que ao caracol lle escapou a risa. <laughs> Ría o caracol. Vaia trompazo! <laughs> E claro, o caracol contaxioulle a risa á ra ao coello, o coello ao gato e o gato ao can. E acabaron todos xuntos morrendo coa risa. <laughs> E claro, como xa levaban un cacho grande rindo, o caracol dixo: "De tanto rir, sabedes que pasou? Que xa non me doi a barriga." E velaí un caracol, unha ra, un coello, un gato e un can, que este conto acaba de rematar.